Hoxe vouvos contar unhas condicións para que se vides acambados non vos miren con cara rara nin pensando este de onde é, non ten idea de como falar. Pois o primeiro que debes saber é que en Cambados a primeira persoa da primeira conxugación de pretérito de indicativo non se di cheguei, dise cheguín. O peor de todo é que ti dirás, uau, eu direiche, pois iso ainda está mal. Debido a que non é cheguei, nin cheguín, é chejín. E o de aí, ainda nos falta unha característica, que o seseo. En vez de cesto, diríase sexto. E todo eso, dito nunha oración, quedaría algo tal que onte fun unha casa de miña tía e ali collín varias froitas do sexto. E por último, o botiño de comer ao gato. E así é como eu diríache que non quedasen ridículo diante de todo Cambados. Ríete por min.